Benvidas e benvidos a este acto de entrega dos Premios San Clemente na súa 22ª edición. A continuación, presentación do Premio San Clemente por Xosé Arca. Seguidamente, imos escoitar a orquestra do Instituto Rosalía de Castro, que interpretará Obertura de los Reales Fuegos de Artificio, de Händel, e La vita è bella, de Nicola Piovani. Ten a palabra o director do Instituto Rosalía de Castro, don Ubaldo Rueda. Moi estimados escritores, Xavier Quiroga, Sara Mesa, Pierre Lemaitre, alumnado dos distintos xurados dos Premios San Clemente, alumnado do IES de Ames, do IES da Pinguela de Monforte de Lemos, do IES Frei Martín Sarmiento de Pontevedra, do IES O Couto de Ourense, do Colegio Hockrell de Inglaterra, aquí representado polo seu director, don Richard Markham, do Colexio Grimmelshausen Gimnasio de Alemania, aquí representado pola directora da sección de linguas, dona Sabine Hartmann, do Liceo San Francisco Xavier de Bannes, representado polo seu director, don Jean-François Levaillon, de Portugal, o agrupamento de escolas Santa Comba Dao, un problema administrativo impediulles estar hoxe aquí, enviámoslle un saludo desde este acto. O Naperville Central de Chicago, representado polo seu director, don William Valbrook. O Colexio Rosalía de Castro de Moscú, representado pola súa directora, dona Galina Yusupova, e o Instituto Rosalía de Castro. Para nós é un inmenso honor acollelos aquí neste auditorio. Teño que engadir que eu disfrutei enormemente, non só cos magníficos alumnos e alumnas que me acompañan dos distintos institutos, tanto de Galicia como do estranxeiro, senón tamén cos extraordinarios directores que podemos acoller estes días en Santiago dende fai 4 días. Sei que para eles foi un esforzo enorme desplazarse a Santiago e abandonar os seus centros, por iso quero agradecerlles a súa presencia aquí cun gran aplauso. Dear writers Xavier Quiroga, Sara Mesa, and Pierre Lemaitre, students from the different juries of the San Clemente Awards, High School Ames a Coruña, a Pinguela de Monforte de Lemos, Frei Martín Sarmiento de Pontevedra, O Couto from Ourense, Hockerill College from England, represented here by Principal Mr. Richard Markham, from Germany and from Grimmelshausen Gymnasium, represented here by the Principal of the Languages Department, Frau Sabine Hartmann, from France, Lycée San Francisco Xavier de Vannes, represented here by the Principal Mr. Jean-François Levaillon, from Portugal, Agrupamento de Escolas de Santa Comba, who couldn't come because of logistic problems, but our greetings to them too. Naperville Central from Chicago, represented here by Principal Mr. William Wybrook. Colegio Rosalía de Castro from Moscow, represented here by Principal Mrs. Galina Yusupova, and High School Rosalía de Castro. It is a great honor for all of us to be able to welcome you all here at this conference hall. I must say that I have really enjoyed also staying with our wonderful students and also with the wonderful principals which are accompanying this awards ceremony here today. I know they have made a great effort to travel from all those places to Santiago, and that is why I would like to especially thank them for their effort with a big applause. Señor Conselleiro de Cultura e Educación, don Juan Carlos Escoté, vicepresidente da Banca, autoridades do Concello de Santiago e da Consellería de Educación, comunidades educativas, director e profesores do Instituto Fernando Rojas de Salamanca, só dúas palabras para darlles as gracias a todos vostedes xuntamente cos xurados e os centros de ensino que nos permiten disfrutar hoxe dun día moi especial para nós. Un día no que o soño de alumnos e alumnas de institutos e colexios de distintos países europeos se fai realidade. Compartir un día das súas vidas con tres extraordinarios escritores que eles escolleron como os mellores escritores do momento. Mil gracias, evidentemente, aos escritores premiados, porque sin a súa presencia aquí, sen ese compromiso ético, este acto tampouco tería ningún sentido. Gracias á Consellería de Educación polo seu novo apoio. A Juan Carlos Escoté e á banca por ese impulso novo para unha diferente etapa dos Premios San Clemente. Non podemos esquecer tampouco as editoriais que nos acompañan, a Silvia Sesé de Anagrama, a Lola Martínez de Albornoz de Alfaguara e a Pablo Álvarez de Edicións Ben, xuntamente coa editorial galega que ten aquí un autor premiado. Regional Minister, Mr. Juan Carlos Escotet, Vice President of Abanca, authorities from the Town Council of Santiago and from the Regional Ministry of Education, educational communities, principal and teachers from the High School Fernando de Rojas from Salamanca. Just a couple of words to thank you all, because without all of you, juries and high schools, it wouldn't be able to enjoy such a special day for all of us. This is a day where the dream of the students from all the high schools and schools coming from different European countries has become a reality, sharing one day in their lives with three brilliant writers that they have chosen as the best writers at the moment. Also, special thanks to the awardees, because without their presence here, without their ethical commitment to this ceremony would not be possible. Also, thanks to the Regional Ministry of Education for their ongoing support, to Mr. Juan Carlos Escotet and to Abanca for the ongoing support, also for the new stage of San Clemente Awards. And of course, I wouldn't like to forget the publishing houses who are represented here today, with Mrs. Silvia Sese from Anagrama, Mrs. Lola Martinez de Albornoz from Alfaguara, and Mr. Pablo Alvarez from Ediciones B, and also from the Galician Publishing House represented here. Só unha pequena reflexión para rematar. Este premio é unha aposta pola literatura, sen dúbida, pero é sobre todo unha aposta polos soños e pola ilusión. Soños, pasión e ilusión é o mellor que podemos transmitirlle ao noso alumnado nos centros de ensino. Probablemente só así seremos capaces de construír un mundo no que sexa máis pracenteiro vivir. Moitas grazas. I'd like to finish just with a small reflection. This award believes in literature, undoubtedly, but we also believe in dreams and illusion. Dreams, passion, and illusion is the best thing that we can convey to our students in all of our schools. This is probably the best way to build a new world where life will be more pleasant for all of us. Thank you very much. Todo o que o noso instituto está a facer debemos en gran medida aos numerosos apoios e colaboracións que logramos conseguir. Xa falei da Consellería de Educación, da banca e, evidentemente, do Concello de Santiago. Hoxe queremos darlles as gracias a unha parte desos colaboradores. A Asociación Cultural do Instituto Rosalía de Castro acordou darlles as gracias con unhas insignias de ouro que representan o noso centro de ensino. No mes de xuño, no acto de entrega do primeiro premio Stephen Hawking, recibirán esta insignia, ademais do propio Stephen Hawking, os investigadores que forman parte do comité científico que preside don Carlos Pajares, don Ángel Carracedo, don José Delstein, don José Luis Mascareñas, dona Rosa Señarís e dona Elena Vázquez Cendón. Pido tamén un aplauso para eles que están presentes na sala. Hoxe entregaremos estas insignias a catro personalidades moi significativas no noso entorno e no noso país. Don Ramón Villares, presidente do Consello da Cultura Galega, sempre disposto a colaborar co instituto onde se formou a súa filla. Eu diría, sempre disposto a sacarnos de calquera apuro. Un luxo para nós. Pero tamén recordando e sinalando sempre nos seus escritos esos puntos simbólicos claves que poden axudarnos a cambiar o noso país. Para min é unha personalidade indispensable para todos no momento actual. Un aplauso para el. Everything that our high school can accomplish is thanks to the numerous supports and collaborations that we have. I have already spoken about the Regional Ministry of Education, Abanca, and obviously the Town Council of Santiago. But today we also want to thank one part of our collaborators. The Cultural Association of the High School Rosalía de Castro has decided to thank by awarding its gold medals. And actually in the month of June, in the awards ceremony of the first Stephen Hawking Award, apart from Stephen Hawking himself, The researchers, which are part of the scientific committee, will receive the medal. Presided by Carlos Pajares, also Ángel Carracedo, José Edelstein, José Luis Mascareñas, Rosa Señarís, and Elena Vázquez Cendán. Today, we will be awarding these medals to four very important people in our country. Mr. Ramón Villares, president of the Galician Culture Council, who is always ready to cooperate with the high school where his daughter has studied and always ready to give a hand, which is a great honor for all of us. And also, Ramón Villares has written down in his books the key symbolic notes that can help us understand and change our country. To me, Mr. Ramón Villares is an essential personality for all of us at the present moment. Procedemos á entrega das insignias de ouro da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro a Don Juan Carlos Escotet, vicepresidente de Abanca, entrega a insignia de ouro da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro a don Ramón Villares, presidente do Consello de Cultura. Ten a palabra don Ramón Villares. Boas noites. Díronme unha palabra, vou usar só dúas. Unha para agradecer ao Instituto Rosalía de Castro, a súa comunidade educativa, ao seu director e a todos os que están implicados neste premio, o feito de me entregar esta insignia de ouro que eu entendo como unha relación establecida por vía interposta con esta institución a través non dunha filla, senón de dúas fillas que estudaron neste centro educativo e do que gardan moi bons recordos, aínda que moran moi lonxe, creo que isto tamén lles pertenece a elas. Segunda palabra é para felicitar ao director, ao instituto e a toda a comunidade educativa por esta espléndida idea dos premios. Eu non tuve a oportunidade de facelo en ningunha ocasión anterior, de modo que aproveito esta ocasión para darlle os meus parabéns, porque creo que isto é unha forma de crear cultura do modo máis aberto e máis transnacional, podemos decir, e isto é o que no fondo está implícito na cidade na que nos acolle, que é Santiago de Compostela. Moitas gracias. Don Camilo Nogueira, dicen que ten a Galicia na cabeza, e Europa tamén. Sen dúbida, don Camilo Nogueira ten o mundo na súa cabeza. Un político e ensaísta extraordinario. Nós tivemos a sorte, igual non nos recorda, pero si tivemos a sorte de iniciar nos anos 90 a nosa apertura a Europa visitando da súa man o Parlamento Europeo. Para min foi sempre un placer enorme non só que acudise a miúdo aos nosos actos, senón tamén que, acompañado da súa dona, visitase case de incógnito as exposicións do noso instituto. A historia dirá que, como no caso de don Ramón Villares, foi un dos grandes do noso país. Mr. Camilo Nogueira, they say that he has Galicia in his head and also Europe undoubtedly. But I would say that Mr. Camilo Nogueira has a whole world in his head. He's a wonderful essay writer and politician. We were so lucky back in the 90s to visit the European Parliament together with him on the occasion of Spain's adhesion to the EU. It has always been a great pleasure for me to receive him on numerous occasions at the high school and to know that he frequently paid visits to the high school's exhibitions almost secretly, accompanied by his wife. History will say that Mr. Nogueira was one of the greatest figures of Galicia. Don Carlos Pajares, profesor e doutor en Física, entrégalle a insignia de ouro da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro a don Camilo Nogueira, político e ensaísta. Ten a palabra don Camilo Nogueira. Entereime hai 2 días de que me daban este premio, cousa que agradezo totalmente, estou moi agradecido. E quero dicir unhas palabras simplemente. Este premio e o que el significa posiblemente non sería, e espero que progrese no futuro, sea incluso mellor, sen a asistencia do director Ubaldo Rueda. E estou tamén honrado, xustamente porque as palabras que vou dicir tamén teñen relación co mundo, e mellor relación co mundo que un científico como Pajares me entregue esta medalla, pois é prácticamente imposible. Eu concordo totalmente con estas posicións das dúas personalidades. Despois, eu quero dicir que o que pasa neste instituto e que nós estamos contemplando é a proba de que estamos sacudindo esa idea absurda que se tiña de Galicia no Estado español e que recuperemos a Galicia auténtica, a Galicia a nación do mundo, a Galicia onde se fala unha lingua que se fala en varios continentes, a Galicia que ten unha gran economía hoxe a pesar de toda a represión que sufriu a nosa economía no pasado, a Galicia que está orgullosa do que é, incluso descubrindo a propia paisaxe. Galicia hasta hai pouco tempo era simplemente un lugar extremo donde non se podía vivir, por así decirlo. Incluso se decía que éramos excéntricos, cando o excéntrico por excelencia no Estado español é Madrid e non Galicia, non? Dito isto, pois agradezo moitísimo esta concesión e espero que vivamos moitos mellores momentos como estes, porque Galicia está emprendiendo claramente o camiño que leva a ser realmente unha nación no mundo, en Europa e no mundo. Moitas gracias. Don José Lorenzo, pai de alumnos do noso instituto, pertenece a esa xeración da burguesía ilustrada que sempre apostou por unhos servicios públicos de calidade. Nós temos a sorte de que nos veña acompañando co seu apoio e colaboración dende fai máis de 30 anos. Considerámoslo un exemplo de profesionalidade, de ética e de intelixencia. Moitas gracias, don José, por esa colaboración e apoios constantes. Mr. José Lorenzo, the father of students from our high school, belongs to that generation of cultivated bourgeoisie who has always believed in the quality of public service. We have been so lucky to rely on his support and collaboration for the last 30 years. We believe that he sets an example of great personality, ethics, and intelligence. So thank you very much, Mr. José, for your ongoing collaboration and support. Don Francisco Osuna, cofundador do Premio San Clemente, entrégalle a insignia de ouro da Asociación Cultural Instituto Rosalía de Castro ao abogado don José Lorenzo. Ten a palabra don José Lorenzo. Eu non teño mérito ningún para levar esta insignia, pero bueno, estou moi agradecido ao Instituto Rosalía, os fillos meus, os tres fillos estudiaron alí. Ubaldo, a máis, en fin, os amigos de todos do Rosalía, pois son do meu despacho, porque eu me acordo cando había algún problema grave, cando foi do pabellón, cando foi de isto, cando foi do outro, que había problemas. E á 1 da mañán dicían: estás no despacho? Sí, vamos para aí, venga. Estábamos hasta as 2, 3 da mañán buscándolle algunha solución, a ver como entraba o auditorio, a ver como entraba, en fin, o aparcamiento que se fixo alí, a ver, houbo moitos problemas, porque non había campos de xogos, ao final fíxose o campo de xogos, pero dou lugar a moitos problemas e gracias a don Ubaldo, porque para min, en fin, creo que para moitos de ustedes, é un gran director. Por tanto, estoulle moi agradecido. Eu non fixen máis que cumprir o meu deber, non sei se 30 ou 40 anos. A verdade é que teño que pasarlle a conta algún día. Nunca lle pasei unha conta. Pero bueno, o meu agradecimiento para todos. Don Ignacio Martínez Mendizábal, investigador de Atapuerca, Premio Príncipe de Asturias, director da primeira edición do Premio Stephen Hawking do noso instituto. Esta insignia de ouro non pretende, evidentemente, ser un recoñecemento á dimensión extraordinaria do investigador que é don Ignacio Martínez Mendizábal. É un recoñecemento á inmensa humanidade, á súa xenerosidade, á súa disponibilidade para transmitir o seu saber aos xoves deste país, sexa Monforte de Lemos, el ben sabe moi ben porque falo de Monforte de Lemos, ou sexa o pobo máis pequeno de Extremadura. Ignacio, mil gracias por estar aquí. Mr. Ignacio Martínez Mendizábal, Atapuerca researcher, Prince of Asturias Prize and director of the first edition of the Stephen Hawking Prize of our high school. This gold medal, obviously, is not just an acknowledgement of the extraordinary relevance of the researcher, Mr. Martínez Mendizábal. It's also an acknowledgement to his immense humanity, his total availability, kindness and generosity when he tries to convey his knowledge to the young people of this country. Whether it is in a small village, Monforte de Lemos, you know why I mention Monforte de Lemos, or even in the tiniest village in Extremadura. Thank you very much, Mr. Ignacio, for accompanying us today. Don Román Rodríguez, conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, entrégalle a insignia de ouro da Asociación Cultural do Instituto Rosalía de Castro a Ignacio Martínez Mendizábal, Premio Príncipe de Asturias polas súas investigacións científicas en Atapuerca. Ten a palabra don Ignacio Martínez Mendizábal. Uf. Como dice la canción de ABBA, estoy tan orgulloso y tan agradecido. Yo creo que esta noche vuestra generosidad excede de muy largo mis méritos, pero me quedan todos los mañanas para ponerme a nivel. Muchísimas gracias por vuestro cariño y sobre todo muchísimas gracias por invitarme a participar de vuestro sueño. A alumna Minia Cabaleiro Carballuche, do Instituto de Ames, le a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Galega da edición número 22. Acta do fallo do xurado do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente de Santiago da modalidade de novela galega. En Santiago de Compostela e no Instituto Rosalía de Castro, o 8 de novembro de 2016, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que así mesmo se indican, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade de novela galega. Membros do xurado: Elena Ríos Freire, do IES Ames A Coruña. Minia Cabaleiro Carballude, do IES Ames A Coruña. Silvia Costas Mañá, do IES Frei Martín Sarmiento, de Pontevedra. Ismael Cardalda Vidal, do IES Frei Martín Sarmiento de Pontevedra. Ángela Jorge Vidal, do IES A Pinguela de Monforte de Lemos, Lugo. Ángela Pérez Mariño, de A Pinguela, Monforte de Lemos, Lugo. Yaribel Burgos Guzmán, do IES O Couto de Ourense. Nazaret Vázquez Vázquez, do IES O Couto de Ourense. Ramón Daniel Regueiro Espiño, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Sara Sebe Becerra, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria desta xunta de xurado, con voz pero sen voto, a profesora dona Rosa López Gato do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: Amor en alpargatas, de Manuel Portas, editorial Xerais. As últimas galerías, de Xosé María Álvarez Cáccamo, editorial Galaxia. Izan o da Saca, de Xavier Quiroga, editorial Xerais. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: un voto para a novela Amor en alpargatas, dous votos para a novela As últimas galerías e sete votos para a novela Izan o da Saca. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua galega a titulada Izan o da Saca. Presentan a obra de Xavier Quiroga os alumnos Ramón Daniel Regueiro e Sara Sebe, do Instituto Rosalía de Castro. Xavier Quiroga naceu en 1961, na Ribeira Sacra, máis concretamente no Saviñao. Estudou Filoloxía Galega e actualmente dá clase de Lingua e Literatura Galega no IES Laxeiro, en Lalín. Colaborou na revista O Mono da Tinta, dirixida polo seu irmán Carlos Quiroga, e na sección local do Faro de Vigo. É un escritor galego que se deu a coñecer no mundo da literatura coa novela Atuado na Braña, no 2002. Novela coa que gañou o premio Losada Diéguez e quedou finalista do Premio Arcebispo San Clemente no 2002. Nesta obra senta as bases do estilo que o caracteriza. Mestura da preocupación histórica e da sociedade galega actual. Presenza de espazos da súa contorna e grande riqueza lingüística e léxica. Recibiu dúas veces o Premio da Crítica, en 2009 pola novela O cabo do mundo e en 2014 por Zapatillas rotas. Hoxe, 15 anos despois da publicación da súa primeira novela, recibe o Premio Arcebispo San Clemente 2017 pola súa última creación literaria e esperemos que non derradeira Izan o da Saca. É na súa terra na que se inspira á hora de crear as historias das súas novelas. Camiñar polos seus montes, visitar os seus mosteiros, descubrir os seus segredos. A Ribeira Sacra é o lugar idóneo para perderse e deixarse levar pola imaxinación. Xavier Quiroga medrou dende neno nesa xeografía. O Saviñao e a Ribeira Sacra, o Miño e o Cabo do Mundo, Castro de Marce, Soutomango e mais Fión, Mourelos, terras de Nogueira e Arxeriz, a Ribeira Sacra e o Saviñao. Izan o da Saca foi escollida, entre outros motivos, pola peculiar visión do mundo que transmite Xavier Quiroga, como a historia ou a xeografía da nosa terra. Pois como el mesmo ten dito nalgunha entrevista, é unha persoa que valora o seu xeito, as cousas que ve e os feitos que pasan. En palabras do propio escritor: non quero ser un autor que fale do que non sabe, por ben escritas que estean as novelas. Esta obra móstranos as pescudas de Pepe Reina, taxista e investigador privado, sobre a relación dun político galego en auxe con Adolf Hitler e os nazis. Lazo que lle pode custar a súa carreira. Este investigador percorre o noso país na busca de V, estudante descoñecido que afirmou esta relación, ao mesmo tempo que penetra na nosa historia oculta, no escuro. Cunha precisión que nos abraiou, propia dun reloxeiro suízo, este escritor crea unha obra onde o diverso, inconexo nun principio, como o propio título e a personaxe coñecida como Izan, remata encaixando. Mostra así unha visión precisa da realidade social galega, como a hipocrisía dos nosos gobernantes, representados polo fiscal e o ficticio líder do partido no poder, Manuel Varela Arias. Realidade histórica aínda descoñecida hoxe en día, xa que o tema principal, a presenza do nazismo na Galiza, é novidoso para meirande parte das galegas e galegos. Atreveríame a dicir, sen dubidar, que mesmo para moitos dos aquí presentes. Pois esta novela, para nós, non foi unicamente un libro de lecer. Foi un proceso de aprendizaxe sobre o noso pobo. Un pobo no que se mestura o real e o fantástico con historias de mouros e de monxes que dormen 300 anos. E que este libro recolle a perfección, mediante unha técnica de encaixe propia do Cunqueiro, onde se difuminan as fronteiras do real co máxico, tal como se mostra na dedicatoria a cantos cren nas historias da literatura. Non se pode falar deste libro sen agradecerlle ao autor as moitas horas de traballo e investigación previas, o que se ve reflectido nas constantes alusións a documentos reais, como a páxina web sobre a aviación en España ou os diferentes rexistros lingüísticos e a variedade léxica, ben presentes nas partes de No escuro e o Graciano. Todo isto contribúe a crear un derradeiro personaxe, o propio lector, que se transforma nun investigador que mesmo acode e comproba os datos históricos que se achegan e que coñece pouco a pouco os misterios desta complexa historia. Para concluir, hoxe, 21 de marzo, Día da Poesía, gustaríanos rematar cunha cita literaria do poema de Ramón Cabanillas, No escuro. A cita precede a novela e dálle nome a unha das partes máis líricas da obra. Estes pequenos fragmentos xogan un papel crucial na engrenaxe da obra e orixinan reflexións que inquietan ao lector. No escuro. Soio me alenta neste deserto a luz da estrela que brila ao lexos. Moitas grazas, Xavier Quiroga, pola túa presenza hoxe aquí e pola oportunidade que nos deches de gozar dunha lectura tan intensa como foi Izan o da Saca. Os alumnos Mónica Callado e Iria Curros do Instituto Rosalía de Castro len fragmentos da obra premiada Izan o da Saca de Xavier Quiroga. No escuro. No escuro todo é pecho. Abres os ollos e non ves. Queres falar e non das. Intentas moverte e non podes. Unha mordaza tapa a túa boca e estás atado de pés e mans. Por riba, sabendo como sabes que non hai nada que poidas facer, tes a alma, ou ese inefábel hálito que te envolve, agarrada como por unha mao de anguria. Porque te sentes impotente, abandonado a soster este corpo esfurricado polo veleno e a fogaxe. Tal vez o mellor sexa, despois de intentar berrar, espernexar e retorcerse sen logralo, conformarte e agardar pola morte no burato de terror en que te meteron. Empregar a mente para lembrar como chegaches ata aquí. A ver, logo, que xa vai escurecendo e aí arriba están a armar unha boa treboada. E ben armada. Cando menos como a de onte. Pero isto de agora sí que cho teño fresco. Polos arredores da casa teñen andado nestes últimos tempos algúns de fóra, certo. De quitado ti, hoxe, hai nada, desta mesma semana falo, cóntase que o Merixildo espantou dunha perdigonada un dun coche que non se lle ocurreu outra que agatuñar polo muro. Marcharía co rabo entre as pernas, o pobre. E o que preguntas do da moto que foi na curva, home, desde aquí vemos que se vais mangado podes marchar facilmente pola Reboronda abaixo. Ai, podes. Pero a que aforo armado se lle ocorre mangarse por aí, co río avisando a máis de 100 metros? Un tolo, se acaso. Así lle foi, que nin aparece o corpo. Pero eu ver non che vin nada, que ata pasaría pola noite. E mira ti que co do accidente remexeron a Deus e su madre. Pero nin así. É raro, porque con dazo das Acacias, tal e como está aquilo, moi lonxe que se diga, tampouco non podía ir dar. Os alumnos Ismael Cardalda Vidal, do Instituto Frei Martín Sarmiento de Pontevedra, e Yaribel Burgos Guzmán, do Instituto O Couto de Ourense, entregan o premio á mellor novela en lingua galega a Xavier Quiroga. Ten a palabra Xavier Quiroga. Boas tardes. Bueno, non sei xa se é mellor dicir boas noites. O meu irmao, que é unhas horas maior que a min, díxome: intenta ser breve. E resulta que eu tiña preparado un discurso porque as cousas hainas que facer ben, e porque cando consultei co director, díxome: hai un mínimo de decoro e contoume o que chamaremos o caso. O caso é que unha das autoras premiadas saíu aquí, recibiu o premio, tal e como acabo de facer eu agora, e dixo algo así como todo o que tiña que dicir está na novela. Deu as grazas e baixou. Pois teño que dicir que eu creo nese mesmo Deus que ela. Quen procure algo de min, da miña literatura, mellor que lea a miña obra e que non busque biografía de ningún tipo, porque eso normalmente non vale para nada. E, ademais diso, pois, supoño que se nota, ponme algo nervioso estar aquí, non estou afeito, estou incluso despois de pasar todo este día sudando a gota gorda por un lado, polo outro, entrevista, pois considero que isto non é o meu seguramente está retirado a escribir. Penso que neste momento o rei Niña, o protagonista, su envío o faría bastante mellor que a min. Pero ben, comprometínme a facelo e vou canear un pouquiño e vou recortar por consello do meu irmao maior. O primeiro que teño que dicir é que me sinto honrado de obter este galardón. Moi honrado. Ademais compartido con Sara Mesa e con Pierre Lemaitre, e non só con eles, senón co, digamos, extraordinario elenco de escritores que o recibiron. E creo que o de extraordinario incluso se queda curto ese adxetivo. E tampouco vou insistir na calidade e prestixio deste premio San Clemente. Non é só a característica de ser un xurado xuvenil, é tamén o feito de o traballo dos organizadores con pulso firme, lévano onde queren, e eu creo que tiña escrito por aquí que o San Clemente supera fronteiras e que vaticinaba que era un referente das letras, que sería un referente das letras mundiais. Eu creo que podo dicir que xa é un referente das letras mundiais polos grandes nomes que están aquí. Xa nos agradecementos teño moito que agradecer e non podo nomealos a todos. Primeiro a este xurado novo que me acompañou, que votou polo meu libro, aínda que te vou dicir que represento con orgullo a literatura galega, a lingua deste pobo e o falar e o sentir deste país. Por iso mesmo leveina eu, pero podíana levar calquera outros por aí. Agradézollo, pero quero representar o meu país neste caso. Quero agradecerlle tamén a Editorial Xerais por crer sempre en min. É dicir, todo o que escribín, todo o que lle mandei para escribir, non todo o que escribín, por suposto, aceptaron publicarmo e non puxeron ningún problema, todo o contrario. Quero agradecerlle a todos os moitos que contribuíron a facer unha novela así, é unha novela complexa, unha novela que dá moito traballo, e desde a xente con pouca formación a xente moi instruída que escribiu moitos libros. Facer unha novela dá moito traballo. Quero agradecerlle, e non quero parecer cursi, a miña compañeira Bea. Eu creo que sen alguén así ao meu lado, pois sería imposible facer literatura, polo menos escribir. E queda aí a cursilería. Eh? E como non, os lectores. Eu creo que os lectores é algo descoñecido, algo que está aí e que moitas veces te motiva para seguir facendo cousas máis. E seguramente este premio San Clemente contribúe a ampliar ese número de lectores. E la Casa del Nace, perdón, la Casa de Izan Odasaca vai contribuir moito máis porque agora vai sair como la Casa del Nace colóuseme a frase pronto en castelán. Pero, digamos, cegado por esta montaxe toda enorme, desmesurada, que me supera moitas veces, todo isto leva consigo unha certa peaxe, que é subir aquí, sair nos medios. Hoxe concedín, creo que foron 4 ou 5 entrevistas. Eu creo que é un exceso e a min gústame isto o que fai é trascantear a vida, é dicir, cambiarche o paso, non deixarche o tempo. Pois esa crenza que tiña a outra escritora, teño eu. A min gústame ser un escritor retirado, clandestino, que non me coñeza case ninguén. Eu non coñezo a case ninguén do sistema literario galego. Coñezo uns pouquiños, non sei se eles me coñecen a min. Nunca difundo datos biográficos. Bueno, non me entusiasma que se digan datos biográficos. Hoxe confeseilles un segredo aos alumnos do IES Rosalía de Castro, dicíndolles que incluso, como teño claves de Wikipedia, procuro borrar os meus datos biográficos da Wikipedia, porque sigo considerando, como considerei desde moitos anos, que o importante é a obra, a creación en sí mesma, non o que, bueno, todo o que é marketing, eu chámolle montaxe sen ánimo despectivo, todo o que move como produto literario. Eu creo que o escritor é outra cousa. E todo isto provócame unha certa contradición, unha contradición que é entre queres ter moitos lectores, por un lado, e por un lado queres ser un escritor clandestino, un escritor escondido, un escritor agachado, non andar, digamos, nas taraveladas estas que, con todo sen ánimo despectivo, que move todo o mundo. Ben, pois, neste intre de confusión, sigo confuso e considero que debo resolver xa esa pequena confusión interior. Entón, quero afirmar que quen escribe debe protexerse dese mal, desa montaxe. Debe protexer o seu espazo. O tempo xa o ten que buscar a outra coordenada. Entón, hai que definirse. E eu, para definir o que é un escritor, acudo moitas veces, ou de cando en vez, ao meu escritor favorito, que é Luis Landero, que ten un libriño de relatos reflexivo imprescindible sobre a esencia do que é ser escritor. Titúlase Entre líneas o la vida. A frase é moi breve, como debería ser eu. Ese escritor perdido en el olvido, como todos los escritores que lo son de verdad. Se cadra non saíches nos medios, incluso non publicaches, non te coñece ninguén, pero escribes no teu recantiño as poucas horas que che deixa esta vida e buscas a palabra precisa, o texto adecuado, e incluso buscas, vouno dicir, é un atrevemento, buscas a novela perfecta. Existe a novela perfecta? Eu creo que non, seguramente non. Vou dicir que non xa. Non porque unha vez que ti creas unha historia e chegan a ese lector descoñecido que nomeei antes, el as interpreta faltaría máis, como lle prace. Entón, así o escritor, nesa procura dun imposible, dunha novela perfecta, perseguindo o que nunca pode acadar, vai debullando as horas, pelexando coas ideas, cos personaxes, coas palabras, E ao mesmo tempo escribe e goza. E aínda que siga perdido na súa propia confusión ou esquecido ou sen éxito, sen agardar nada, ese escritor é de verdade, tanto el como é a súa literatura. E xa para rematar, unha pregunta que de vez en cando me fan por aí adiante, as poucas veces que saio, que hoxe abrasáronme con preguntas os alumnos do IES Rosalía de Castro, e é a pregunta de intentar definir que ou en que consiste a literatura ou escribir. Bueno, a literatura é un mundo. Non sei se é un mundo paralelo, unha realidade paralela no que nos agarramos moitas veces para fuxir deste. Pero vou intentalo, aínda que sexa moi complexo. E vou intentalo cunha pequena metáfora. O outro día, nunha camiñada do grupo Herbe, do que saúdo por aquí, que están algúns compañeiros meus por Parada do Courel, entramos por casualidade na casa de Uxío Novoneyra. E alí, nunha denominada cociña terrea das vellas que hai, había un pote, un enorme pote colgado dunha gramalleira dunha lareira. Alí na penumbra, pensando en Uxío Novoneyra, percibín algo de literatura. Nese ambiente captei algo. Entón, quero dicir que o escritor actúa moitas veces como un feiticeiro, actúa como, nunha homenaxe a Pierre Lemaitre, actúa como Panoramix facendo a súa pocema máxica. Entón, un bruxo ou un mago de barbas longas ou curtas a elaborar unha pocema nun caldeiro lume e colgado da gramalleira dunha lareira vella. Imaxinade a escena, entre as tebras, en soidade, botándolle ingredientes variados, buscando as verbas máis atinadas, a historia ou as historias máis sorprendentes, unhas reais, outras ficticias, incluso mesturándoas, buscando os personaxes máis imposibles, e logo remexéndoa con delicadeza, con moita delicadeza, ao tempo que lle aplica o sentimento, dicindo o seu meigallo ou fórmula secreta entre os beizos para que colla a esencia da literatura, esa esencia ao ferver, tal é como ferven os miolos nesa hora encantada de crear. Pois iso é literatura, pero é literatura desde o lado que a escribe. Logo, como lle sente a quen a proba, xa non depende de ti. Moitas gracias. A alumna Lucía Amaro Losada, do Instituto A Pinguela de Monforte, lee a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Castelá da edición número 22. Acta do fallo do xurado do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente de Santiago na modalidade de novela castelá. En Santiago de Compostela e no Instituto Rosalía de Castro, o día 8 de novembro de 2016, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta e que pertencen aos institutos de bacharelato que así mesmo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade de novela castelá. Membros do xurado: Beltrán Fernández López, do IES de Ames, A Coruña. Jorwin Orlando González Mosquera, do IES de Ames, A Coruña. Belén Torres Estévez, do IES Frei Martín Sarmiento, Pontevedra. Paula Loira Ogando, do IES Frei Martín Sarmiento, Pontevedra. Lucía Amaro Losada, do IES A Pinguela, Monforte de Lemos, Lugo. Andrea Méndez Guerra, da Pinguela Monforte de Lemos, Lugo. Carla Estévez Amoeiro, do IES O Couto, de Ourense. Lucía Crucis Vidal, do IES O Couto, de Ourense. Jacobo Amo, de Hockerill College de Londres. Benedetta Lanati, de Hockerill College de Londres. Morgan Guilot, de San Francesc Xavier de Vins. Lucille Rousse, de San Francesc Xavier de Vins. Ana Relequer, De Grimmelshausen Gymnasium de Gelnhausen. Marlene Hasselberg, de Grimmelshausen Gymnasium de Gelnhausen. Diogo Simões Martins, da Escola Secundaria de Santa Comba Dao. Diogo Festas López, da Escola Secundaria de Santa Comba Dao. Trevor Hale, de Naperville Central de Chicago. Megan Frederick, de Naperville Central de Chicago. Subcheskaya Maya, de Colegio Rosalía de Castro de Moscú. Patricia Danquina, de Colegio Rosalía de Castro de Moscú. Alicia Nieto Codesido, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Andrea Costa Suárez, do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actúa como secretaria deste xurado, con voz pero sen voto, a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: Cicatriz, de Sara Mesa, editorial Anagrama; La Oculta, de Héctor Abad, editorial Alfaguara; Patria ou Muerte, de Alberto Barrera, editorial Tusquets. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita e secreta. O resultado da mesma é o seguinte: 10 votos para a novela Cicatriz, 6 votos para a novela La Oculta, 6 votos para a novela Patria ou Muerte. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua castelá a titulada Cicatriz. Presentan a obra de Sara Mesa as alumnas Andrea Costa e Alicia Nieto do Instituto Rosalía de Castro. Buenas noches. Nosotras presentamos a la ganadora en lengua castellana, Sara Mesa, con su novela Cicatriz. Sara Mesa nació en Madrid, pero reside en Sevilla desde su infancia. Es autora de novela, poesía y relatos y ha sido premiada en dichas modalidades. Su primer éxito fue el poemario Este jilguero Agenda, galardonado en 2007 con el Premio Nacional de Poesía Miguel Hernández. A partir de ese año, su carrera ha estado repleta de premios desde la novena edición de Cuentos Ilustrados de la Diputación de Badajoz en el año 2008 hasta el actual arzobispo Juan de San Clemente. Su comienzo en la novela se produjo en 2010 con El trepanador de cerebros y con Nuevas voces del cuento español, cuento incluido en la antología Pequeñas Resistencias 5, que consolida su trayectoria como escritora. Un año después es premiada su segunda novela, Un incendio invisible. Y en 2013, 4x4 es finalista del premio Herralde de Novela. En diciembre de 2015 recibe el premio Ojo Crítica de Narrativa, con Cicatriz, considerada su mejor novela hasta el momento. Finalmente, en 2016 sorprende de nuevo con una colección de 11 relatos recogidos en Mala Letra. Sin duda posible, Sara Mesa es uno de los nombres del momento y todo hace pensar que lo seguirá siendo en el futuro de la literatura española. Cicatriz es una novela de corta extensión protagonizada por dos personajes muy diferentes. Sonia, una joven becaria aparentemente normal, que no sabe muy bien qué hacer con su vida y que no logra dejar atrás a su familia, se adentra en foros y páginas de internet para intentar evadirse. En uno de estos foros literarios conoce a un hombre muy inteligente, gran admirador de Proust, que se hace llamar Knut Hamsun. Su primer contacto es breve. Él le pide una foto a cambio de regalarle libros, libros que roba. Ella cede y de esta forma establece una extraña relación virtual, basada en un principio en discusiones y reflexiones sobre obras literarias, se irá convirtiendo en tóxica. La fascinación y un sentimiento entre atracción y repulsión consigue que Sonia acepte las condiciones de Knut y los regalos robados que éste le hace. Perfumes, ropa de marca, lencería, hasta que la relación adquiere un cariz de fantasía sexual. Controlada por Knut, en la que Sonia entra voluntariamente, pero de la que nunca se ve capaz de salir. En un continuo distanciamiento y reencuentro que acabará muchos años después con el desengaño final. El desenlace de la novela nos ha sorprendido de forma positiva. La relación finaliza en una suerte de nostalgia marcada de forma simbólica por una cicatriz. Las razones de la elección de Cicatriz como ganadora de esta edición fueron: la primera, el conseguido personaje de la protagonista, como representante de un tipo de mujer en nuestra sociedad actual, controlada por un hombre manipulador que se aprovecha de su falta de personalidad y de su ansia por escapar de una vida rutinaria para someterla a sus deseos. Otra razón fue la técnica narrativa. El espacio es virtual, muy reducido, en el que apenas hay exteriores, sucediendo todo en el ámbito interior de los protagonistas, y el desorden cronológico, que consigue mantener la tensión hasta el final del relato. Por último, nos ha hecho reflexionar sobre otros temas de actualidad, el consumismo desatado, que lleva incluso al robo, con tal de satisfacer las necesidades creadas por el propio sistema, la sumisión, las fantasías sexuales virtuales y la libertad. En definitiva, nos ha parecido un muy buen libro por el que felicitamos a su autora. Muchas gracias. A continuación, len fragmentos da obra premiada Cicatriz de Sara Mesa as alumnas Lucía Cruces Vidal e Carla Estévez Amoeiro do Instituto Couto e os alumnos dos centros estranxeiros. Trevor Hale e Megan Frederick, de Naperville Central High School de Chicago. Morgan Guillou e Lucille Rousse do Liceo Saint-François-Xavier de Vannes. Maya Shushevska e Anastasia Kremser do Colexio número 1558 Rosalía de Castro de Moscú. Benedetta Lanati e Ariane Meón de Hawker Anglo-European College de Londres. E Joshua Nib, de Grimmelshausen Gymnasium de Gelnhausen. Hablan bastante de su infancia, vivieron experiencias similares. Se entusiasman sacando sus recuerdos como si intercambiaran cromos, la escuela pública, el barrio obrero, los estuches Pelican, Barrio Sésamo, los chandales azules con rayas blancas, las meriendas con paté La Piara. Sonia escanea para él una foto de cuando era niña, esperando quizá otra a cambio en la que pueda rastrear sus rasgos actuales. Nut solo le remite un fragmento de su cuaderno de religión de sexto de EGB. Tiene una letra redonda y limpia, sorprendentemente similar, tantos años después, a la de las etiquetas en los paquetes que le envía. Se extiende a lo largo de la página ocupando los márgenes. He conocido a un chico, le cuenta ella unos meses después. Un chico que me gusta bastante. No se lo está inventando, se apellida Beldú. Ella lo llama así, Beldú. Todos los llaman así. Es sociable, cariñoso, divertido, de una simpleza encantadora. Ella no escatima elogios al hablar de él. Knut se interesa de inmediato. ¿A qué se dedica?, le pregunta. ¿Dónde lo ha conocido? Es biólogo, explica ella. Trabaja en una estación ornitológica. Anilla aves, alimenta polluelos, toma muestras de excrementos, ese tipo de cosas, resume. Se lo presentaron unos amigos comunes en una manifestación pacifista. Sonia se marcha unos días a París con Verdú. Cuando regrese vuelve a escribir a Nut sumariamente, como si estuviese la obligación de informarle de las novedades. Le explica que ha decidido casarse. ¿Por qué no razona? Será una boda modesta. Ellos no pretenden mucho más. También el viaje ha sido modesto. Durmieron en una pensión de las afueras y se mantuvieron a base de kebabs. Gracias a Dios sentarse junto al Sena era gratis, añade. Y luego, no quiero que lo tomes a mal, pero para mí empiezo una nueva vida. En su respuesta, Nut se mofa de su viaje. La caligrafía parece esta vez más apresurada, con trazos picudos, nerviosos, fuertes, que han dejado marcas en el papel. Él, dice, prefiere no moverse de su barrio de Cárdenas antes que visitar París de esa manera. Tú sabes, aunque no lo quiera reconocer, que ir allí para terminar comiendo kebabs frente al Sena es ridículo. Finalmente le envía los relatos para que le dé su veredicto. En todos los casos la respuesta de Nut es similar. Alaba el conjunto, pero se ensaña con los detalles. Su análisis de cada frase, de cada palabra, es despiadado. La mayoría de las expresiones son imprecisas, o repetitivas o pobres, o directamente sobran. Le pide que los reescriba de acuerdo con sus pautas. Las indicaciones que le da para ayudarla tienen más extensión que los propios relatos. Sonia discute, se deja invadir por el desánimo. Se da cuenta de que ha sido ella misma, por su propio pie, quien ha vuelto a enredarse en la maraña de sus pequeñas exigencias. Si yo no te hubiese conocido a ti, mi vida habría sido más o menos igual. Esta relación falsa y ficticia que he tenido contigo, la habría tenido con otra, que probablemente no atesoraría las cualidades que tienes tú, pero que a mí me habría parecido encantadora. En cambio, si tú no me hubieses conocido a mí, iba a hacer una lista de todo lo que tienes gracias a mí, más allá de lo que hayas vendido, pero sería larguísima. Tú ya sabes de sobra qué es lo que has conseguido gracias a mí, que no has conseguido por otros medios. Pero si el primer perfume que oliste en tu vida te lo mandé yo. Todavía recuerdo cómo en el aeropuerto le quitabas al de Dior el precinto al dentelladas. O alumno Jorwin Orlando González Mosquera, do Instituto de Ames, e Belén Torres Estévez, do Instituto Frei Martín Sarmiento, entregan o premio á mellor novela en lingua castelá a Sara Mesa. Enhorabuena. Ten a palabra Sara Mesa. Bueno, buenas tardes, buenas noches ya. Me siento conmovida y bastante nerviosa, así que tengo la chuleta, voy a leer y voy a ser breve. Bien. La escritura es imprevisible, es un camino sin retorno. Siempre que he empezado a escribir, cada vez que empiezo a escribir, siento que camino por la cuerda floja, sin seguridad. Y esto es bueno. Nada sienta peor a un escritor que el adjetivo de consolidado o consolidada. Me gusta la idea de la escritura como territorio incierto y cenagoso. La inseguridad es positiva. Paradójicamente, es la que nos conduce al riesgo. Quien camina seguro en suelo firme no avanza, o avanza por lo ya transitado, lo que ya no interesa. Cuando comencé a escribir Cicatriz, sentía justo eso, la cuerda floja, la incertidumbre, incluso el miedo. Estaba trabajando con un material sensible e incómodo. Me preocupaba ser malinterpretada, ser simplificada, ser juzgada. No quería que Cicatriz se entendiera como una novela de amor, como una historia de ciberacoso, como una narración de tinte erótico, o no solamente. Pretendía, como es inevitable en mí, asomarme a lo raro del amor, a lo singular de las relaciones a distancia, y esto incluye Internet, pero no excluye otras posibilidades, a los mecanismos de la manipulación y el poder. Pretendía también hablar de la escritura, del impulso mismo de la escritura, de la necesidad de construcción de relatos que den sentido a lo que parece no tenerlo. Escribí este libro y sentí más incertidumbre que con ningún otro que hubiera escrito antes o que haya escrito después. No esperaba, no podía esperar lo que sucedió. Ediciones que se agotaban, críticas entusiastas, traducciones, lectores. Lectores variados que se sentían tocados por mi libro. Lectores jóvenes, ancianos, hombres, mujeres. Lectores voraces y lectores ocasionales. Me alegré, por supuesto, pero también quedé abrumada. Qué sorpresa, qué extraña, ambigua y dulce sorpresa. ¿Cómo podría haberlo imaginado? ¿Cómo podría haber imaginado también que los alumnos de 11 centros de secundaria, 5 gallegos y 6 extranjeros, con el IES Rosalía de Castro de Santiago a la cabeza, leerían mi libro, votarían por él y lo premiarían no solo con la 22ª edición del Premio San Clemente, sino también, sobre todo, con la adscripción a una lista de premiados de la que es un orgullo formar parte? Recojo este premio, por tanto, con gratitud inmensa, con gran alegría y también con un difícil de explicar estupor. Para mí es un fuerte acicate para seguir escribiendo, caminando por esta cuerda floja. Espero, deseo, no defraudar nunca a todos los que han hecho posible este reconocimiento. Ojalá pueda demostrar con el paso del tiempo haber sido digna de él. Muchísimas gracias. O alumno Antón Romaní Vázquez, do Instituto Frei Martín Sarmiento, le a acta do fallo do xurado do Premio de Novela en Lingua Estranxeira da edición número 22. Acta do fallo do xurado do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente de Santiago na modalidade de novela estranxeira. En Santiago de Compostela, no Instituto Rosalía de Castro, día 8 de novembro de 2016, ás 12 horas, reúnense os alumnos de segundo de bacharelato que figuran nesta acta que pertencen a uns institutos de bacharelato que así mesmo se indica, que foron seleccionados todos eles como membros do xurado que ha de emitir o fallo do Premio Literario Arcebispo Juan de San Clemente na modalidade de novela estranxeira. Membros do xurado: Noa Vidal e Juan Zalvide do IES de Ames, A Coruña. Antón Romaní e Isabel Calles do IES Frei Martín Sarmiento, Pontevedra. Mireia Torres e Sara Navarro de A Pinguela, Monforte de Lemos, Lugo. Paula González e Elena Araujo do IES O Couto de Ourense. Francisco Pérez Aquima Rey do IES Rosalía de Castro de Santiago. Actuou como secretaria deste xurado con voz pero sen voto a profesora dona Margarita Prado Fernández do Instituto Rosalía de Castro. As novelas seleccionadas nesta especialidade polo comité asesor responsable da organización do premio foron as seguintes: Irene, de Pierre Lemaitre; Judas, de Amos Oz; La ley del menor, de Ian McEwan. Despois de deliberar, este xurado procede á votación escrita secreta. O resultado da mesma é o seguinte: 5 votos para a novela Irene, 3 votos para a novela Judas, 2 votos para a novela La ley del menor. Polo tanto, este xurado elixe como mellor novela en lingua estranxeira titulada Irene. Presentan a obra de Pierre Lemaitre os alumnos Francisco Pérez e Áquima Rey do Instituto Rosalía de Castro de Santiago. Hoy contamos entre nosotros con la presencia de uno de los autores con más éxito en el panorama literario internacional, el escritor francés Pierre Lemaitre. A los numerosos premios recibidos durante su trayectoria como escritor, entre los que se encuentra el destacado premio Goncourt, con la extraordinaria novela ambientada en la Segunda Guerra Mundial Nos vemos ahí arriba, se le suma hoy el premio Arcebispo Juan de San Clemente en su 22ª edición en la modalidad de novela extranjera. Pierre Lemaitre nació en París en 1951 y estudió psicología. Antes de dedicarse a la escritura, dedicó gran parte de su carrera a la enseñanza de literatura y comunicación. Su debut en el mundo literario ha sido tardío, a los 55 años, pero revelador. Es con la novela ganadora, Irene, con la que irrumpe pisando fuerte en el mundo de las letras, sin dejar a nadie indiferente por su dureza, violencia y calidad literaria. Es la primera novela de una trilogía policíaca que tiene como protagonista al comandante Camille Verhoeven, titulada Travail Soigné en Francia. Es un brillante homenaje a la novela negra, con múltiples alusiones a clásicos de este género. El comandante Verhoeven es un pintor frustrado, pequeño, de 1,45 de estatura, desgarbado, desafiante ante la autoridad y que intimida con sus formas, que está casado contra todo pronóstico con la maravillosa Irene, con la que espera su primer hijo. Como el propio autor ha reconocido, este personaje es una especie de mezcla entre su padre y él mismo. En la novela, la vida de Camille se sacude cuando tiene que enfrentarse al mayor reto de su carrera profesional: encontrar al autor de una serie de crueles asesinatos que imitan y homenajean a grandes clásicos de la novela negra, con referencias a autores como James Ellroy o Easton Ellis. A la crudeza y complejidad del caso se le suma la prensa, que no cesa de entorpecer la investigación a la par que humilla a Camille públicamente. Llegado un punto de la novela, el caso se convierte en una carrera intelectual a contrarreloj entre el asesino y el protagonista, que desemboca en un giro final brillante e inesperado, que no nos atrevemos a desvelar para no destripar el inquietante desenlace. Los motivos de la elección de esta obra como ganadora de esta edición por parte del jurado fueron varios. Primero, la profundidad y complejidad psicológica de los personajes, tanto del inspector como del asesino como de los personajes secundarios. Una trama fulgurante y repleta de situaciones límites, que mantiene la tensión a lo largo de cada página y que es desde luego muy original. Las referencias metaliterarias, que le diferencian de las novelas policíacas al uso y que la convierten en una oda al género negro. Y por último, un final brillante e impactante que no deja indiferente al lector. Nos gustaría finalizar esta breve presentación dándole las gracias al autor por su presencia y por crear esta maravillosa novela. Muchas gracias. Os alumnos Magalí Álvarez e Leo Cendán do Instituto Rosalía de Castro len fragmentos da obra premiada Irene, de Pierre Lemaitre, na súa versión orixinal, e traducen os alumnos Irene Fraga e Gonzalo Villaverde, tamén do Instituto Rosalía de Castro. Les journalistes étaient pressés. Il lâcha. Deux victimes. Qui? On n'en sait rien. Des femmes, jeunes. Quel âge? Dans les 25 ans. C'est tout ce qu'on peut dire pour l'instant. Les corps sortent quand? Demanda un photographe. Ça va venir. On est un peu en retard. Des problèmes techniques. Un trou dans les questions, la bonne occasion pour s'engouffrer. On dira pas grand-chose maintenant, mais honnêtement, rien de très exceptionnel. Nous n'avons pas beaucoup d'éléments. Voilà tout. On devrait faire le point demain soir. D'ici là, il vaudrait mieux laisser les gars du labo travailler. Et qu'est-ce qu'on dit? Demanda un jeune gars blond au regard d'alcoolique. On dit deux femmes, on sait pas encore qui. On dit tuées, il y a un jour ou deux. On sait pas par qui et on sait pas encore ni comment ni pourquoi. C'est mince. C'est ce que j'essaie de vous expliquer. Deux jeunes femmes, donc, entre 20 et 30 ans, blondes toutes les deux. L'une, 1,65 m, 50 kilos, une tache de vin au genou intérieur gauche, bonne denture, forte poitrine. L'autre, à peu près la même taille, à peu près le même poids, aussi bonne denture, pas de signe particulier, assez forte poitrine également. Les deux victimes avaient pris un repas au cours de 3 à 5 heures ayant précédé la mort. Crudité, carpaccio et vin rouge. L'une des victimes avait choisi des fraises au sucre, l'autre un sorbet au citron. Toutes deux avaient également bu du champagne. Une bouteille de Moët brut et deux coupes retrouvées sous le lit portaient leurs empreintes. C'est avec les doigts découpés et regroupés que la trace sanguinolente avait été faite sur le mur. La reconstitution du modus operandi, expression dont raffolent tous ceux qui n'ont jamais fait de latin, allait évidemment prendre davantage de temps. Dans quel ordre avait-elle été découpée en morceaux? De quelle manière? Et avec quoi? Avait-il fallu un seul ou plusieurs hommes ou femmes? Avait-elle été violée? Comment ou avec quoi? Autant d'inconnus dans cette équation macabre que Camille avait pour mission de résoudre. Los periodistas tenían prisa. Camille soltó. Dos víctimas. ¿Quiénes? No sabemos nada. Mujeres, jóvenes. ¿Qué edad? Unos 25 años. Es todo lo que podemos decir por ahora. ¿Cuándo salen los cuerpos? Preguntó un fotógrafo. Están en ello. Llevamos algo de retraso. Hay problemas técnicos. Un silencio entre preguntas, una buena ocasión para añadir. No hay gran cosa que decir, honestamente. No tenemos muchos elementos. Eso es todo. Deberíamos tener listo un balance para mañana a última hora. Hasta entonces, sería mejor dejar trabajar a los chicos del laboratorio. ¿Qué se comenta? Preguntó un joven con mirada de alcohólico. Se comenta. Dos mujeres. Todavía no sabemos quiénes. Se comenta. Asesinadas. Hace 1 o 2 días. No sabemos por quién y todavía no sabemos cómo ni por qué. Poca cosa. Es lo que intento decir. Dos mujeres jóvenes, pues, entre 20 y 30 años, las dos rubias. Una de 1,65 metros, 50 kilos, mancha de vino en la rodilla interior izquierda, buena dentadura, pecho abundante. La otra, aproximadamente la misma talla, aproximadamente el mismo peso, también buena dentadura, sin señas particulares, también bastante pecho. Ambas víctimas habían comido entre 3 y 5 horas antes de su muerte. Crudités, carpaccio y vino tinto. Una de las víctimas había elegido de postre fresas con azúcar. La otra, un sorbete de limón. Las dos habían bebido además champán. Una botella de Moët Brut y 2 copas halladas bajo la cama llevaban sus huellas. La marca sangrienta de la pared había sido realizada con un ramillete de dedos cortados. La reconstrucción del modus operandi, expresión por la que se pirran todos los que nunca han estudiado latín, iba a llevar evidentemente más tiempo. ¿En qué orden habían sido troceadas? ¿De qué forma y con qué? Habían necesitado uno o varios hombres o mujeres. Habían sido violadas y cómo o con qué. Tantas incógnitas en esa macabra ecuación que Camille tenía por misión resolver. As alumnas Paula González Novoa, do Instituto O Couto de Ourense, e Mireia Torres Aparicio, do Instituto A Pinguela de Monforte, entregan o premio á mellor novela en lingua estranxeira a Pierre Lemaitre. Ten a palabra Pierre Lemaitre. Je vois tout d'abord que nos jeunes amis qui ont lu mon texte se sont habillés en noir et en rouge, ce qui me paraît le signe d'un certain à-propos. Descubro que mis jóvenes amigos que leyeron los extractos de mi libro se han vestido de rojo y de negro, lo que me parece muy oportuno. Il est toujours très, très agréable de recevoir un prix, surtout quand on a été un assez mauvais élève. Siempre es muy agradable recibir un premio, sobre todo cuando uno no siempre fue un alumno brillante. C'est une revanche facile sur l'enfance, mais ça caresse le narcissisme dans le sens du poil, ce qui est plutôt agréable. Es una revancha fácil con respecto de la infancia, pero que le sienta de un bien al narcisismo. On m'a dit que mon livre, et j'ai entendu la confirmation tout à l'heure, a été préféré à un roman de Amos Oz et à un roman de Ian McEwan. Me dijeron, y esto se confirmó en lo que acabo de escuchar, que mi libro fue preferido a la novela de Amos Oz y a la novela de Ian McEwan. J'avoue que j'ai d'abord pensé qu'il y avait une erreur ou que c'était une plaisanterie. Confieso que lo que primero pensé es que era un error o una broma. Et j'ai pensé ensuite que c'était mon excellent traducteur Juan Carlos Durán Romero qui avait reçu ce prix. Y después pensé que había sido mi excelente traductor Juan Carlos Romero que había recibido ese premio. Mais mon excellent éditeur Alfaguara m'a confirmé que c'était mon livre et moi qui étions effectivement primés. Pero mi excelente editor Alfaguara me confirmó que ciertamente mi libro y yo éramos los premiados. J'ai donc immédiatement fait ma valise et me voici devant vous pour vous remercier. Así que no tardé nada en hacerme las maletas y aquí estoy para darles las gracias. Je vous avoue que j'ai été particulièrement heureux que ce livre-là soit récompensé par un public de jeunes lecteurs. Tengo que confesarles que me siento especialmente feliz que ese libro haya sido recompensado por un público de jóvenes lectores. Je vis dans un pays dans lequel le roman policier n'est pas considéré comme de la littérature. Vivo en un país donde a la novela policíaca no se le considera literatura. J'ai bénéficié d'un des prix les plus prestigieux de la littérature française, le prix Goncourt, mais pour un roman qui n'était pas un roman policier. Me han concedido un premio muy prestigioso, el premio Goncourt, para una de mis novelas, pero no era una novela policíaca. Tout le monde sait, en Espagne, en Galice comme ailleurs, qu'il existe dans le roman policier de très grands auteurs. Todo el mundo sabe en Galicia y en otras partes del mundo que hay grandes novelas policíacas y grandes autores del género. Et au fond, les jeunes lecteurs qui ont couronné ce livre ont été plus intelligents que la critique française en faisant d'un roman policier un véritable roman de littérature. Y de hecho, los jóvenes que han concedido este premio han tenido la inteligencia de hacer de esta novela una auténtica novela y de concederle a la novela policíaca el rango de literatura. Excusez-moi, j'ai oublié. Y en esto han sido más inteligentes que la crítica francesa. Disculpe. C'est beaucoup mieux. Finalement, c'est intéressant ce dialogue à distance avec mes confrères, puisque au fond, chacun a l'occasion ici de dire aux jeunes lecteurs quelle est sa conception de la littérature. Es interesante este diálogo de mis colegas con sus lectores, porque esto permite decir qué concepto tienen de la literatura. J'ai cru comprendre que chez Javier, il y avait une conception un peu magique, un peu mystique de la littérature. Creí entender que Javier tenía un concepto de la literatura un poco místico, un poco mágico. J'ai eu l'impression que Sarah plaidait plutôt pour une littérature de l'urgence, une littérature intimiste. Y me pareció entender que Sara defendía más bien una literatura de la urgencia más intimista. Il y a autant de conceptions de la littérature qu'il y a de romans et autant de conceptions de la littérature qu'il y a de lecteurs. Hay tantos conceptos de la literatura como novelas hay, y tantos conceptos de la literatura como lectores. Et pour compléter le paysage que mes camarades ont déjà commencé à dresser, je vais essayer d'ajouter moi-même quelques mots sur ma conception de la littérature. Y para completar el paisaje que ya empezaron a dibujar mis compañeros, yo voy a añadir algo también diciendo lo que es para mí la literatura. La littérature est une immense machine à comprendre le monde. La literatura es una inmensa máquina para comprender el mundo. Le lecteur, en recevant une émotion littéraire, comprend quelque chose, non pas du livre, mais quelque chose de sa propre vie. Cuando el lector recibe una emoción al leer una obra literaria, no solo no comprende el mundo, sino que comprende su propia vida. Et au fond, le meilleur roman est celui qui ne parle pas de ses personnages, mais qui parle du lecteur lui-même. La mejor novela no es la que habla de los personajes, sino del propio lector. Lorsque on lit un grand auteur classique, prenons Marcel Proust par exemple, eh bien, on se rend compte que Proust nous parle avant tout de nous-mêmes, avant de nous parler de lui. Cuando leemos a un gran autor clásico, por ejemplo Marcel Proust, nos damos cuenta de que en realidad está hablando de nosotros mismos y no de sus personajes. Et la richesse de la littérature est là, c'est une immense machine à décrypter l'âme humaine. Y ahí está la inmensa máquina literaria, que es en realidad una máquina para desencriptar el alma humana. Ma conception de la littérature est plus artisanale. Je m'estime moins un écrivain qu'un romancier. Mi concepto de la literatura es más artesanal. Yo soy más un escritor que un novelista. Je me sens moins un artiste qu'un artisan. Me siento menos un artista que un artesano. C'est une fausse modestie qui me permet de recevoir des prix sans rougir. Es una falsa modestia que me permite recibir premios sin ponerme colorado. Car enfin, quoi que nous disions les uns ou les autres, on ne devient pas écrivain par excès de modestie. Porque digamos lo que digamos unos y otros, uno no se convierte en escritor por exceso de modestia. Donc, l'occasion est bonne pour moi de vous remercier infiniment du cadeau que vous me faites en couronnant mon premier livre. Esta es una ocasión extraordinaria que me dais de agradeceros por haber coronado con este premio mi primer libro. Et puisque vous avez déjà couronné certains romanciers plusieurs fois, je vous donne rendez-vous pour les 8 livres qui suivent. Y ya que tal vez hayáis premiado algún autor varias veces, os cito para los 8 libros que todavía no habéis premiado míos. Merci par avance. Gracias por adelantado. A continuación, toma a palabra o director do Hawkgreen Anglo-European College, don Richard Markham. Gracias. En nombre de todas las escuelas aquí presentes, quiero agradecer al Instituto Rosalía por su bienvenida, hospitalidad e amistad. Estamos muy orgullosos de nuestra amistad con el Rosalía e esperamos con ilusión muchos más eventos como este. Agora ten a palabra a xefa do Departamento de Linguas do Grimmelshausen Gymnasium de Gelnhausen, dona Sabine Hartmann. So ist das Leben. Aber echt, ja? Jetzt habe ich meinen Schuh da gelassen. Meine verehrten Damen und Herren, lieber Ubaldo, der heutige Abend hat, glaube ich, eindrucksvoll gezeigt, dass junge Menschen und Literatur zusammengehören. Und dass das möglich ist, auch grenzübergreifend, dass wir hier aus Deutschland, aus Frankreich, aus den USA, aus Russland, wo auch immer zusammenkommen, uns über Literatur unterhalten, uns daran freuen und dass wir junge Menschen auch zusammenführen und hoffentlich dann auch Freundschaften sich bilden. Dafür möchte ich dir im Namen von uns allen ganz herzlich danken. Bueno, estimadas señoras y señores, y sobre todo a ti, Ubaldo, muchísimas gracias por poder volver a estar aquí. Y lo que ella quiere decir es que la juventud y la literatura son dos cosas que no se deberían separar, que están juntas y que aquí en un acto como este se demuestra, y que vengan institutos diferentes de Alemania, de Rusia, de Inglaterra, Estados Unidos, Francia, pues demuestra, de Portugal, muestra que esto puede ser algo que pueda empezar como un proyecto y acabar en una gran amistad. El premio ist eine Angelegenheit des Herzens. It's a matter of the heart. Thank you. Que el premio es una cosa de corazón. Vale. Ten a palabra a directora do Colexio Rosalía de Castro de Moscú, dona Galina Yusupova. Bueno, buenas noches. Para mí es un honor participar en este evento. Es una experiencia muy, muy agradable y muy importante para nosotros, para mí como para directora del Colegio Rosalía de Castro de Moscú, para los que han venido conmigo. Y yo quisiera agradecerle muchísimo, señor Ubaldo, por la amistad que dura ya tantos años, por los recuerdos, por el nombre que lleva nuestro colegio y por ser amigos de este colegio, por acercarnos a lo que pasa aquí en esta tierra tan rica, tan histórica. Y bueno, agradecer la presencia, la ayuda, porque es muy interesante y estoy pensando en algo parecido, pero ya en Rusia, en Moscú, con tu ayuda. Gracias, muchas gracias. Agora ten a palabra o director do Lycée Saint-François Xavier de Vannes, Jean Levaillon. Es muy difícil hablar después de Galina. Buenas noches, señoras, señores. Me presento, yo soy director de un instituto en Bretaña, al oeste de Francia. Estoy muy encantado de compartir con vosotros los premios San Clemente. Hemos estado viniendo durante 3 años, siempre felices, y este año es especialmente emotivo, porque la dimensión de los premios San Clemente ha traspasado fronteras otra vez, ampliando su espectro hacia centros como el de Chicago o el de Moscú. Felicitamos a todos los alumnos de todos los centros por su participación. Le doy las gracias a don Ubaldo Rueda y a su equipo por haber hecho posible este sueño y por la posibilidad de compartir estos preciosos momentos. Muchísimas gracias. Ten a palabra o director de Naperville Central High School de Chicago, don William Weisbrook. Muchas gracias a todos vosotros. Me llamo William Weisbrook y soy el director de Naperville Central High School en los Estados Unidos, cerca de Chicago. Gracias por invitarnos a Santiago y vuestro instituto. Ahora puedo comprender muy bien por qué estáis tan orgullosos Gracias, señora Gasser. De estos premios literarios de nuevos estudiantes y profesores y de vuestro instituto. Nunca me olvidaré de esta experiencia ni de vuestra bondad. Gracias. Ten a palabra don Juan Carlos Escotet, vicepresidente de Abanca. Buenas noches, consellero de Cultura, director del Instituto Rosalía de Castro, premiados, miembros del jurado, amigos y amigas. Es un gran honor para mí participar hoy en este acto de entrega de los premios San Clemente Rosalía Abanca, que han conseguido unir en este auditorio a representantes de estamentos a priori tan lejanos como el mundo financiero, la literatura, la comunidad educativa y las instituciones públicas. Quisiera en primer lugar trasladar mi más sincera enhorabuena a los tres premiados, Pierre Lemaitre, Sara Mesa y Xavier Quiroga. Tres autores que poco o nada tienen en común, salvo su pasión por la escritura y su habilidad para construir personajes e historias que nos permiten a los lectores vivir otras realidades y conocer otros mundos. Pertenecen a generaciones diferentes, se expresan en lenguas y con estilos diferentes, pero han logrado seducir con la prosa a jóvenes estudiantes de 7 nacionalidades. Por supuesto, también mi enhorabuena y mi reconocimiento para ellos, para todos y cada uno de los miembros del jurado, porque con vuestro rigor y seriedad a la hora de analizar las obras, habéis conseguido una proyección para estos galardones que no se pueden comparar con ningún otro certamen de estas características. Sois el ejemplo de que la juventud de hoy en día merece todo nuestro apoyo. Y no podemos olvidar a los impulsores de esta iniciativa, Ubaldo Rueda y el resto del equipo docente del Instituto Rosalía de Castro, que tuvieron un sueño, creyeron en él y han conseguido hacerlo realidad. En Abanca tuvimos la oportunidad de sumarnos a esta pasión y no lo dudamos. Es una gran satisfacción poder poner nuestro granito de arena para que profesores y alumnos podáis seguir realizando este excelente trabajo sin preocupaciones por el futuro y garantizar el crecimiento de estos galardones tan especiales. Dentro de nuestro compromiso con la sociedad, ocupa sin duda un lugar destacado la preocupación por ofrecerles a los jóvenes las oportunidades necesarias para que puedan potenciar su talento y desarrollar sus proyectos personales e iniciativas como esta, en la que los jóvenes adquieren todo el protagonismo y es uno de los ejemplos que nos pueden ayudar a conseguirlo. Muchas gracias. Regional Minister of Culture, Principal of ES Rosalía de Castro, awardees, members of the jury, ladies and gentlemen. It's a great honor for me to be able to take part in this award ceremony of San Clemente Rosalía Abanca, which have managed to bring together at this conference hall representatives from different classes, from different backgrounds, such as the financial world, literature, the educational community, and public institutions. First of all, I'd like to convey my most sincere congratulations to the three writers, Pierre Lemaitre, Sara Mesa, and Xavier Quiroga. Three authors who perhaps do not have much in common except for their passion for writing and their skill to build characters and stories that will allow readers to get to know other realities and to learn about other worlds. They belong to different generations. They express themselves in different languages with different styles, but all of them have managed to seduce the readership, in this case, young students from 7 different countries. Of course, my congratulations to and my acknowledgement to all of them, and also to each and every member of the juries, because thanks to your rigor and seriousness when it was time to analyze those works, you have managed to give importance to these awards that cannot compare to any other ceremony of these characteristics. You set an example for the youth of today, and for that reason you deserve our full support. We shouldn't also forget about the people who launched this initiative, Mr. Ubaldo Rueda and the rest of the teaching staff from the high school Rosalía de Castro. They had the dream, they believed in the dream, and they have managed to turn it into a reality. At Abanca, we had the chance to participate and support this passion, and we undoubtedly wanted to do it. It's a great satisfaction for us to be able to contribute with our small contribution so that teachers and students can continue to work for this ceremony without worries or concerns about the future, and in order to guarantee the growth of these special literary awards. As part of our commitment to society, we, of course, want to support the youth and provide them with the necessary opportunities so that they can fully develop their skills and their personal projects and initiatives, such as this one, where the youth acquire central stage. This is one of the elements that can help us reach that dream. Thank you very much. Agora toma a palabra o conselleiro de Cultura, Educación e Ordenación Universitaria, don Román Rodríguez González. Bueno, moi boas tardes, xa prácticamente noites. Esta é unha das iniciativas máis singulares que temos en Galicia, que vencellan o mundo educativo e o mundo cultural. Eu casi me atrevería a dicir que unha das máis singulares de España. E é para min pois un auténtico placer poder estar aquí compartindo este evento, en primeiro lugar cos autores gañadores desta edición, da 22 edición, con Xavier Quiroga, con Sara Mesa e con Pierre Lemaitre, tamén cos persoeiros que hoxe recibiron pois unha insignia do Instituto Rosalía de Castro, cos representantes de Abanca, coa comunidade educativa, coa gran comunidade educativa do IES Rosalía de Castro, co seu director, tantas veces citado no acto de hoxe, Ubaldo Rueda, pero sobre todo estou moi contento de estar aquí pois cun enorme número de alumnos e alumnas dos institutos que están participando en este evento e que demostran que máis alá do que a veces se di, que a xuventude pois non ten motivación, que a xuventude non ten ganas, que os mozos e mozas están desganados, a veces hasta se fala dunha xeración perdida, creo que despois de ver o traballo, o esforzo, o rigor e a profesionalidade de moitísimos nenos e nenas, mozos e mozas, non só de Galicia, senón de moitos países que están aquí acompañándonos, creo que hai moito futuro mentras haya xente con tantas ganas de traballar e, sobre todo, que sexan lectores de calidade, lectores críticos, lectores reflexivos e lectores que deciden, dado un premio a unha serie de novelas en lingua galega, en lingua española, en lingua estranxeira, obviamente traducida, e eso os fai adoptar pois responsabilidade, e eso, en certa medida, pois é un pilar fundamental pois para entender o futuro e para ter confianza no futuro. Tamén quixera pois felicitar aos organizadores por ter escollido este día. Hoxe non é un día calquera, hoxe entra a primavera, pese a que mañá temos unha ameaza meteorolóxica de neve máis alá dos 300 metros. Tamén é o Día Internacional da Poesía, e tamén hoxe presentamos xunto coa Federación de Libreiros que está aquí presente, pois as feiras do libro de Galicia que van espallar a literatura polo conxunto do país. E quixera tamén facer unha reflexión sobre o que se falou aquí. Se dixo moitas veces que este proxecto era fruto de un soño, e era o resultado dun soño. E o é. É basicamente o resultado dun traballo ben feito, dun traballo comandado pois por unha persona, pero que non pode entenderse se non tivese detrás pois un conxunto dunha comunidade educativa, Non só os profesores, que por suposto tamén, senón sobre todo as familias. Un xoven, eu tamén son pai, non adquire o hábito de lectura porque sí. É preciso que no seu entorno educativo lle transmitan ese cariño e a pasión pola lectura, e é tamén moi importante que na familia, que a familia sexa capaz tamén de transmitirlle o desexo de poder ler, porque na lectura está o coñecemento, e o coñecemento nos fai libres, fai libre ao individuo, fai libre a persona e a prepara mellor para o futuro. Por eso, os xóvenes que estiveron hoxe aquí participando, a veces con nervios, participando, pero que sobre todo estuveron detrás lendo moitísimas horas, moitísimas novelas, merecen un enorme recoñecemento e merecen, non o sei, profesores e directores, que lle subades un poquiño a nota, pero sí merecen un fortísimo aplauso todos eles. Tamén quixera facer outra reflexión e é respecto pois á evolución que ten experimentado este premio por Compostela, por Galicia, e gracias a este premio pasaron dos máis brillantes escritores, non só galegos, por suposto, senón tamén nacionais e internacionais, varios premios Nóbeles. Obviamente, eso implica tamén unha enorme responsabilidade cada vez que se fai unha nova edición. E este ano se dou un salto, pensamos que cualitativo. Por unha parte, se cambiou de escenario, viñemos a este fantástico escenario auditorio de Abanca, se abreu, en certa medida, a cidadanía ao conxunto da cidade, dos veciños, e tamén se fixo máis aínda internacional, en certa medida como o carácter de Compostela. Santiago é unha ciudad onde chegou históricamente todo o mundo. É unha cidade de acollida, é unha cidade internacional, e pese ao seu pequeno tamaño, sin embargo, é grande en todo o que ten que ver con respeto, con cariño e con amor á cultura e á literatura. E iso tamén pois é unha novidade que se aporta este ano e, por suposto, dende a Consellería de Cultura e Educación estamos a disposición da comunidade educativa do IES Rosalía de Castro para manter pois esta llama e para manter pois este soño, e o prestixio que eu vou facer pois deste premio. E xa para despedirme, pois dalle os parabéns aos tres escritores, a Xavier Quiroga, vello coñecido e amigo do Saviñao, docente de Lalín, que, por certo, permitídeme, estou lendo a novela Izan o da Saca, a merquei o ano pasado no verán en Monforte, na Feira do Libro e nestes momentos estou pois nunha vivenda burguesa de Compostela. Non sei o final, non lle preguntarei, pero sin duda é unha novela que engancha e é unha novela pois que ten unha enorme calidade e que tamén está dando lugar pois a que moitos profesores estén facendo e coñecendo a Ribeira Sacra cunha iniciativa impulsada neste caso por o CAFI, que permite mezclar literatura, paisaxe, turismo e é unha magnífica práctica. Tamén a Sara Mesa, moitos parabéns por a súa novela e o carácter internacional vén dado da mano de Pierre Lemaitre, que nos contaxia pois unha historia dura de violencia que tamén pois ten un enorme un atractivo. En definitiva, moitas gracias a todos por estar aquí, que disfrutedes todos do que vos queda de evento, ás familias, aos alumnos, ao conxunto da comunidade educativa, aos profesores e, por suposto, ao conxunto de autores que nos acompañades. Esta, como xa dixen, é unha iniciativa singular e demostra que con traballo, con esforzo, con ilusión, con motivación e con ganas, todo é posible. Moitas gracias. Por último, pecha o acto Marta Casais, alumna de segundo curso de Bacharelato Internacional do Instituto Rosalía de Castro, que preside este acto en representación de todos os alumnos galegos. Bueno, vou intentar ser breve, que Xa levamos bastante tempo aquí. Estimados escritores, autoridades, comunidade educativa, compañeiros, compañeiras, amigos, amigas, todos aquí presentes. Resumir o significado do Premio San Clemente para os alumnos non resulta unha tarefa nada fácil. Na súa 22ª edición, este premio cambiou a vida de moitos de nós, dándonos unha oportunidade. Unha oportunidade porque neste mundo cheo de obstáculos que nos colocan, existe este premio, para que poidamos ler, pensar e xulgar. Unha oportunidade para divulgar a nosa visión e interpretación da literatura, que, como todas as artes, necesita unha amplitude de miras para poder ser comprendida. Unha oportunidade para coñecer os magníficos autores que se agochan tras as obras que lemos, para preguntarlles onde, como e, o máis importante, por qué? Para poder descubrir a maxia detrás das novelas. Quizáis a moitos lles parece que un premio literario serven para máis ben pouco, pero eu invítovos que miredes ao voso redor. Hoxe acollemos aquí a un grupo de xoves de todo tipo de lugares do mundo. Rusia, Reino Unido, Francia, Alemania, Estados Unidos, Portugal... Isto xa parece o Congreso da ONU, vamos. Todos nós unidos polo poder da lectura e polas ganas de facer isto posible un ano máis. Gustaríanos dar as grazas ao Instituto por confiar en nós para levar a cabo este proxecto e por facer que, ano tras ano, nos enamoremos e nos ilusionemos polos libros. Como xa se comentou varias veces, o San Clemente é unha aposta polos soños, pola pasión, pola ilusión. Por último, queremos agradecer a Xavier Quiroga, Sara Mesa e Pierre Lemaitre por estar aquí connosco esta noite. A vós, gracias por escribir e por mostrarnos diferentes realidades que nos axudan a coñecer a nosa sociedade un pouquiño mellor. Moitas grazas. Dear writers, authorities, educational community, colleagues, ladies and gentlemen. Summarizing the meaning of the San Clemente Award for students is not easy. It has changed the lives of many. In its 22nd edition that we celebrate today, it's given us a chance. A chance because in this world which is full of obstacles set before us, this prize really gives us a chance to read, to think, and to judge for ourselves, and to get to know all those writers, and to get to ask them questions such as why, how, and when, to discover the magic behind their works. Perhaps some may think, what's the use of a literary prize? Well, look around you. Today, here we see gathered a group of young people from different parts of the world, such as Russia, United Kingdom, USA, Portugal, all of them joined by their passion for reading. We would like to thank, of course, the high school for trusting us once again with this project and for believing in our capacity to accomplish it. As we have said before, San Clemente clearly believes in dreams. Finally, we would also like to thank Xavier Quiroga, Sara Mesa, and Pierre Lemaitre for being here with us this evening, showing us different realities and helping us to understand our societies a little better. Thank you very much. A continuación, os escritores firmarán libros. Moitísimas grazas.